Agradecemos, neste caso, fago con o noso senador, con Juan Carlos Rivera Francisco, que ademais é candidato, como todos saben ahora mesmo, para as eleccións autonómicas, igual que a nosa número 1 neste caso, Marina Ortega, tamén está neste caso, acompáñame tamén o viceportavoz Ignacio. O tema desta rolda de prensa é, unha vez máis, as contratacións que se fan na Deputación Provincial de Ourense. O decreto 463 de 14 de marzo dicía que quedaban suspendidos, por o decreto de alarma, quedaban suspendidos os prazos administrativos e, polo tanto, non se podía proceder durante o estado da alarma a facer ningún trámite desta natureza. O 5 de maio, o Consello de Ministros dictou, neste caso, a reanudación dos procedementos de contratación. Reanudación dos procedementos de contratación que se entende que con ese decreto de alarma estaban paralizados. Polo tanto, entre o 14 de marzo e o 5 de maio non era posible facer ninguna tramitación, digamos, que permitise continuar cos procedementos de contratación. Neste caso estamos a falar de contratos menores. Que pasou durante este tempo na Deputación de Ourense? Pois a Deputación de Ourense adxudicou 27 contratos menores. Procedeu con novos 20 procedementos de contratación que estaban en curso e abriu 4 novos a maiores. Estamos falando únicamente de contratos menores de obras e servizos, porque durante este tempo tamén realizou contratos menores de suministros e de servizos públicos tamén. Bueno, a pregunta é, si establecía neste caso a normativa que non se podían realizar estes procedementos, por que se fai? Pregunta que faría calquera, non? Están prohibidos, sen embargo, fanse. Bueno, hai unha vía que permitía neste caso facer algún tipo de procedimento de contratación cando se trataba de contratos en situacións de emerxencias que, a pesares da pandemia do COVID-19, pois era, digamos, necesario por todos os xeitos levar á práctica. Claro, vamos a falar destes 27 contratos donde o 80% son asfaltados e o resto de todos os demais procedementos de contratación son abastecementos, saneamentos e hasta un parque infantil que estaba, vamos, como todo o mundo sabe, absolutamente prohibido o uso destes espazos públicos durante a pandemia. Ben, si isto é así, é dicir, suspendidos os prazos, suspendidos os procedimentos de contratación que se manteñen a pesares de todo, despois contratos de obras menores que non son en ningún caso emerxencias, a pregunta é por qué? Bueno, se afondamos un pouco no porqué, vemos que clase de contratos son. Contratos menores que se realizan nun 80% en concellos do Partido Popular. E ademais, despois, se nos fixamos un pouco nas cantidades, vemos que son todos contratos de alrededor dos 48.000 euros famosos, contratos menores. Bueno, por poñer un caso, o 80,76% de todas as contratacións foron en concellos do Partido Popular, 3 deles destes contratos en Esgos, 3 en Cartelle, 2 en Muiños, 2 en Lobios e así sucesivamente. Estamos falando de 26 dos 27, e aquí entramos noutro apartado interesante. Hai na lei, tamén neste caso no procedimento normativo, existe unha norma que ven da lei do ano 2017 de contratos menores que establece dous principios. Un é o principio de competencia e outro é o do expediente que debe tramitarse. No principio de competencia dice que para cada un dos contratos menores o órgano contratante debe ter polo menos 3 ofertas e despois no expediente débese elexir a mellor relación calidade-prezo e xustificar cal desas ofertas se elixe. En 26 destes 27 contratos menores só hai unha oferta, non hai competencia. É designada digitalmente por o presidente da Deputación Provincial e adxudícase. O monto total dos contratos, neste caso, de menores de obra é de máis de 1.116.000 euros. En concreto, 1.116.919,76. Con este sistema sen competencia, a rebaixa que houbo nestes contratos para a Administración Provincial foi exactamente de 6,56 euros.
o 0,00005%. Claro, na outra obra que queda das 27 era unha obra con fondos europeos e aquí sí que houbo que facer, polo que se ve, tinda que era obrigado tamén nas outras, pois, digamos, un procedimento aberto e houbo competencia. Ben, nesta obra, unha obra de 24.642 euros, a rebaixa obtida nesta soa obra foi de 18.550,50 euros, é dicir, o 24,72%. Se este mesmo procedimento, que a fin de contas é o que establece a Lei de Contratos do ano 2017, se houbera levado á práctica, o aforro que houbera tido neste caso a Deputación Provincial con ese máis de 1.116.000 euros sería de 276.102,56 euros, que son cartos que deixan de estar nesta Administración Provincial e que os levan unhas empresas, e aquí entramos na outra parte. Se o 80% de todas estas obras que están fora de todo o permitido se realizan en concellos do Partido Popular, que nas realiza? Pois, na gran maioría, as mesmas 5 empresas de sempre. As mesmas 5 empresas que salen nesa relación de empresas que nos levamos ao Consello de Contas para que investigue, de feito abriu xa dilixencias ao respecto, por os contratos menores que houbo durante os últimos 5 anos e que están capitalizando todas as obras. Non existen nesta provincia máis empresas, só teñen que ser esas empresas que realicen as obras, só existen os concellos do Partido Popular, non hai máis concellos onde que facer obras, pero máis aló desto, que isto todo, por suposto, é absolutamente discutible, o problema que latexa é o seguinte, é a hipocresía ou o cinismo de quen dixo non é tempo de obras, é tempo das persoas, o presidente da Deputación Provincial neste caso, e mentre dixo eso, pola calada, 1.116.000 euros só en contratos menores de obras foronse adxudicando. Como é posible soster un discurso e ao mesmo tempo ter credibilidade actuando deste xeito? Estamos falando novamente do mesmo sistema clientelar permanentemente que está asolagando esta provincia. Algo indefendible e indecente cando un montón de xente, empresarios, persoas estiveron confinados nas súas casas sen poder facer nada máis que aquilo que é o que tiñamos que facer todos, que é protexer a saúde, e olvidarnos de realizar contratacións, como el estivo facendo de obras. A parte destas contratacións de obras, tamén houve contratacións, como digo, de servizos e de suministracións. Neste caso hai que falar tamén, por exemplo, de redacción de proxectos. Esas redaccións de proxectos non estaría mal tampouco botarlle unha ollada a quen foron os adxudicatarios deses proxectos e que vínculos poden ter co Partido Popular, porque salen reiteradamente como autores de proxectos en todo este tempo. Esta é a situación na que nos atopamos unha vez máis na Deputación Provincial, unha situación que vai máis aló do establecido nas normas, un sistema clientelar, caciquil, o do dedo de sempre, e mentres hai unha traxedia aí fora, mentres hai moita xente, moitos empresarios que non poden traballar, mentres non se podía realizar ningún cambio en ningún tipo de adxudicación, en ningún tipo de procedimento administrativo, tal e como estipulaba o decreto de alarma, que hasta o 5 de maio, tal e como foi o que dixo o Consello de Ministros, non se podía reanudar a contratación, pois mentres isto pasaba, a Deputación Provincial adxudicou, iniciou novos trámites e mantivo outros que estaban en curso. Isto é denunciable, isto é indecente e isto estamos hoxe a contar aquí. Non sei se neste caso o meu compañeiro Juan Carlos quere engadir algo máis. Déjame as carpetas. Sí, bo día. Bueno, se explicou Rafa perfectamente. Temos aquí os contratos, temos o Boletín Oficial do Estado, e se leemos o Boletín Oficial do Estado, pon unha cousa manifestamente evidente, manifesta evidentemente unha cuestión, que no estado de confinamento, despois do decreto de estado de alarma, a actividade económica quedou suspendida, salvo aquela actividade económica que é esencial, a xente tivose que confinar, os negocios pechar, e, polo que vexo, a Diputación se adica nese tempo a adxudicar contratos e, además, se adica a adxudicalos aqueles os que lles adxudica sempre. E tamén unha cuestión, adxudicar contratos menores tamén sin cumplir
o propio procedimento establecido para a adjudicación dese tipo de contratos. Xa non é que non se podan adjudicar, non se deban adjudicar durante este período de excepcionalidade, ¿no? Sino que ademais tampouco cumplían os requisitos de orden formal e procedimental para adjudicarlos. En todo caso, o que sí me gustaría manifestar aquí e facer unha pregunta un pouco retórica é cal é a posición de Núñez Feijóo en torno a todo isto, ¿no? Nunha situación de excepcionalidade onde Núñez Feijóo se colocou como campeón da desescalada, dando consellos a todo o mundo e facendo oposición ao goberno do Estado, daquele xeito tamén subliminal, non? Eu lle pregunto a Núñez Feijóo directamente, xa que está aquí tendo que a Televisión de Galicia, espero que non nos veten a nosa comparecencia hoxe nos telexornais e nos medios informativos, como teñen habituado, por certo, últimamente os medios públicos de comunicación, e non falo dos profesionais, ni moito menos que cumplen a súa obligación, sino o propio medio de comunicación, non? Cal é a posición de Feijóo en relación a todo isto? Campeón da desescalada, cuáles son as ayudas que Feijóo ten establecido para esta provincia, para os autónomos, para as empresas? Que é o que leva feito Feijóo neste tempo? Que é o que pensa facer? Porque aquí o goberno do Estado sí habilitou mecanismos de axuda que son evidentes. 30.000 cidadáns desta provincia están cobrando ERTES, 8.100 autónomos están cobrando axudas por cese ou reducción de actividade. En definitiva, o goberno do Estado si cumpre ca cidadanía e eu me pregunto que é o que está facendo a Xunta en Ourense, unha provincia con máis de 100.000 pensionistas, onde neste momento hai 30.000 ERTES, 8.100 autónomos cos seus negocios pechados, hai unha taxa de desemprego tamén importante. Que é o que fai a Xunta? Porque se non é o paraguas do Estado aquí, esta provincia, lógicamente, habría que pechala na canda e, en fin, el último que apague la luz, que é o camiño o que vamos, non? Por tanto, dentro do Partido Socialista temos que denunciar a hipocresía, o cinismo absoluto do señor Núñez Feijóo en relación á súa posición nesta pandemia e, en general, en relación á súa posición respecto da provincia de Ourense, que só lle interesa para unha cousa, para obter os votos necesarios que lle den aos diputados que levanten o dedo, que é o que se dedican os diputados do Partido Popular de Santiago, levantar o dedo para facer presidente novamente a Núñez Feijóo, se é que lle dan os votos o día 12 de xulio, nesas eleccións convocadas ad hoc por o señor Núñez Feijóo, dun xeito absolutamente desleal e cínico novamente, unhas eleccións donde, como todos sabemos, foron suspendidas en abril como consecuencia dun pacto político, dun acordo político, acabado ca conxunto da oposición, unhas eleccións que, lóxicamente, non se podían suspender co marco legal vixente naquele momento, que posibilitouse esa suspensión como consecuencia da situación de excepcionalidade e, además, como consecuencia dese pacto político, pero ese pacto político tiña que valer tamén para convocalas novamente, cousa que o señor Núñez Feijóo evidentemente obvia, e con ese cinismo que lle caracteriza se escuda en informes médicos e jurídicos absolutamente, en fin, que non teñen valor de ningún tipo, porque non fixan en ningún caso que a data das eleccións teña que ser o día 12 de xulio, e convoca unilateralmente as eleccións nesa data. Por tanto, o cuestionamento e a pregunta que lle facemos neste caso a Núñez Feijóo e, ademais de caciquear votos en Ourense, ten pensado facer algo para axudar os autónomos, as empresas, as pymes nesta provincia durante este estado de emergencia que estamos vivindo. Nada máis.